Ola, moi boas noites, son Drenian para Esbardallando. Hoxe temos unha quenda máis de Esbardallando e temos a sorte de ter con nós a un xogador, é activo na comunidade, traduciu unhas cuantas fichas e participante en dous dos eventos tanto en Coruña como en Vigo. Albesías, moi boas noites, Alberto. Hola, ¿qué tal? Benvido a Esbardallando. Sí, moitas gracias por convidarme. Colleume así un pouco por sorpresa, pero bueno, vamos a charlar un pouco así do rol e do que veña. Sí, o rol da comunidade, é a Sí. idea, non? Esbardallar un ratiño, ver o teu punto de vista, e comentar un poquiño pois o tema do rol e conocerche un pouco máis como persona que intentas mover isto da escena, dar a coñecer o tema do rol. Sí, un pouco a idea, non sei, cando empecé a xogar estaba moi en boga o tema das asociacións de xogadores de rol e tal. Un pouco daquela non me movía moito así no tema máis de organizativo. Isto foi máis desta segunda quenda no que volvín xogar despois dese tempo de ausencia, así en plan de sen xogar. E aí, pois, empezas a xogar, volves a dirixir E retomaches e mola, claro, esos puntos de encontro no que se atopan os xogadores surden dinámicas e sinerxias Pois é adictivo. antes de entrar un poquinho en materia, nós aquí en Esbardallando, como xa viches algunha vez, temos unha pequena costume, que é a xente que está convidada no programa deixa unha pregunta a cegas para a seguinte persona ou persoas que estén con nós, completamente a cegas, no, o chiste é que non sabes quen vai vir. Nada, a pregunta a quenda anterior, ou no mes de xaneiro, foi unha charla sobre o romance no rol. Entón, as preguntas estuveron dúas personas, teñen dúas preguntas para ti. A primeira pregunta é: cal foi a primeira experiencia romántica en rol? A primeira experiencia romántica en rol. Guau, non teño nin idea, a verdade. Pasamos á segunda, por si Sí, acaso sí. se ocurre Sí, algo máis. vou pensando. Mentras vas pensando, cal é o teu crush ou amor de adopción favorito en rol? Non sei se... O Crash, que é ese típico amor platónico Sí, unha con unha personalidade así. cunha personalidade así famosa ou ficticia, como inalcanzable, hoxe en día úsase, pois, o que nos nosos tempos chamábamos un capricho, ¿no? Sí, Está sí. o que o primeiro amor ou un capricho. Estáseme a venir á cabeza así en plan no mundo da Dragonlance, Ajá. Laurana, que é unha elfa Qualinesti, que, bueno, bebe os ventos por o Tanis o semielfo. E supoño que é así un plan pouco, sí, podería ser, non sei. A primeira experiencia romántica en rol, no, eres máis de rolear acción ou romance? Pero bueno, eso vai todo xunto. O sea, unha boa campaña ten que ter un pouco de todo, non? Se non recordas o mellor así a primeira, unha memorable. Unha memorable. É un tema que me dai moito, como se di, reparo, non é a palabra. Pero non é un tema que me goste moito. Non me sento nada cómodo con o tema de facer o flirteo, o Ajá. romance en rol. Sí, pasou o mismo. Eh, o sea, ahora non se me ven sabes? Porque un rollo que trato de evitar ou Ujú. metes o freo, en plan dices, non sei. Tamén na vida da real, Sí. as miñas habilidades como seductor ou amante, Ajá. pois son máis ben nivel iniciación moi baixas como para atraer as afición, non? Sí, un natural, ¿no? Sería a definición, como a mí. Un desastre.
Pois nada, benvidos Bardallando, seguimos un pouquiño vendo que o tema da romance non temos ahora Un así. desastre. Así no mismo. Nada, empezamos pola parte de xogador de rol, das preguntas que sería como descubriches o mundo do rol, cando empezaches a xogar, como xurdeu isto, porque antiguamente como era un pouco tabú. Eu tabú non o coñecín como tabú. Ujú. Empecé a xogar poucos meses antes do asasinato este do de famoso do rol dos 90. O das cartas o asasino da Bralla. Sí. Ujú. E daquela na escola había un piño, non? Que xogaban como a chamada de Cthulhu nos recreos, non? Empezou a chamarme a curiosidade ata que me explicaron en plan de que iba a historia e eu flipei, pero en colorinchis. En plan, eu viña do mundo dos videoxogos daquela época, que tampouco eran Ujú. non era nada do outro mundo, entonces te estaban presentando unha cousa no que tú podías facer o que quixeses, sumerxirte en mundos de ficción e todo isto, non? E flipei, en plan, aos poucos meses xa estaba, conseguí aforrar así cartos para comprarme o primeiro xogo de rol e meterme a tope a dirixir aí. Entonces, E dende aquela. o primeiro xogo foi Cthulhu, o primeiro manual que tu eches, O do Cyberpunk, que estaba recién estreado daquela. o Red, Creo que non, era naqueles tempos a edición era 2020, que había 2020. a traducer a unha editorial que se chamaba M+D, creo que en decembro do 93, e eu según as miñas contas, debín empezar sobre marzo-abril de 94. 94. Sí. A seguinte pregunta sería se tes algún xénero ou sistema de xogo favorito. Xa vimos Sí, dos. eso, non era a min de cando empecé a xogar gustábame moitísimo xogar o de Star Wars de Condados de 6 Ujú. que daquela publicaba Joc. E cando volvín xogar, aunque volvín con a quinta edición de Dungeons and Dragons no 2020, lendo así manuais antiguos, enganchei moitísimo con Basic Role Playing, que é o sistema de Chaosium de xogos como A Chamada de Cthulhu ou RuneQuest, un sistema porcentual moi básico, e que eu sentime como moi a gusto, moi familiar con el, entonces podo montar as historias que se me ocorren con el, pois é o que boto man. Por familiaridade, por, non sei, flexibilidade, quizáis. Sí, ao final sempre algún estamos máis cómodos en algún sistema e o de man. Falando de personaxes e historias, tes algún tipo de personaxe favorito para interpretar? Trato de cambiar, cambio moitísimo. Se nunha aventura, pois estamos xogando un home, pois na seguinte xogamos unha muller ou xogamos, podemos cambiar a identidade sexual, se estás facendo unha persona moi extrovertida no outro, sabes, como Ujú. para probar cousas, non teño así como un tipo. Sí, teño un tipo, é verdade, non vamos a mentir. Encántame xogar tíos grandes, tochos, que son todo o contrario que son eu, en plan, o típico cando vas a xogar as xogos aos videoxogos estos de dar a hostias, Sí. o máis troncho que podas encontrar, é un personaxe que me gustame facer moito. E ao mesmo tempo, cando estás xogando, gustame mostrar o seu lado máis familiar, máis cotidián, non? Porque esos seres Ujú. son como falsos, non? Sí, Un tipo tan varonil, tan tan duro. testosterónico non existen, non? Sempre teñen debilidades ou outras caras que mola mosar un pouco. O sea, digamos un tipo Chuck Norris, ¿no? Se o non sei, que o Chuck Norris facendo desayuno. Efectivamente. Non sei. Amosar outras caras, non Outras sei. caras. Eu pensei que me ibas dicir o típico bardo ligón que era a túa especialidade. Ao principio solía xogar a ese tipo de personaxes, non? O extrovertido, o cara dura. Recordo un personaxe de Dungeons and Dragons dos 90 tamén que era eso. Era o prototipo de bardo. E agora é un personaxe co que non.
non sei, non me gusta moito. Non te sentes tan... Non sei, a mellor é porque agora se está estereotipando moitísimo, non? Ese tipo Ujú. de bardo e non sei, se poden xogar moitos bardos diferentes. Sí, a E verdad non que... sei, ás veces, como fala a xente desto, incluso parece unha especie de agresor sexual Ujú. ou moi chungo, non? É como hai que botar un pouco freno e pensar un pouco tamén ese tipo de personaxes. Sí, no, ademais é como moi meme que se fai sempre a esa referencia, pero por exemplo, unha das últimas referencias que temos á peli de Honor entre ladróns, o Bardo, que é prácticamente o personaxe principal, é todo o contrario. Claro, Ten o o seu sea, punto cómico, pero sí. Gustábame moitísimo na segunda edición de Dungeons and Dragons que cando falaban dos arquetipos, non? De o ujú, guerreiro, o clérigo, pues daban como varios exemplos, en plan, non me acordo, pois do guerreiro pois falaban a lo mejor de Perceval, non que sei, ujú. un guerreiro nórdico e tal, entonces abríase un pouco o abanico do que podías xogar. Últimamente o que ves é como, non sei por qué, como que a categoría é como unha especie de papel en sí mismo, un rol, Ajá. non? Eh, Se eu recordo no manual, creo que é o de quinta, que che di, un bardo pode ser, non ten por que ser o típico elfo nunha recuncho dunha cantina tocando un laúd, pode ser o máis bravo guerreiro no medio dunha batalla que inspira aos seus compañeiros batendo na súa armadura de forma rítmica. claro, está moi guai Mm. está moi guai tamén coller unha categoría o bardo, por exemplo, tratar de poder 10 exemplos de tipos de bardos diferentes. E a mellor a primeira idea, pois non sei, xogar un bardo romántico, pero mellor sacas así un par de exemplos e dices, pois mira, ese tamén ten o seu interés. Como podo construir este bardo? Buscas unha subclase así que se poda adaptar ou diseñas a túa propia, Sí. pode ser divertido. Eu teño unha xogadora que é a típica que lle gusta facer caos e sempre está, no, eu quero facer un bardo, eu quero facer que sea tal, que e agora con, non sei se viches a serie a de Mighty Name, a segunda campaña de Vox Machina. Non, comecei a ver un pouco a primeira, vin de Critical Role, non, algúns Ujú. episodios, pero xa che digo, en plan, o que é tema vídeo, vexo moi pouco. Non che dá moito tempo, non che dá moito a vida. Sí, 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 non, pero son dúas series que teño ganas de ver, non, porque enganchoume bastante. Eu vin a 8 ou 9 episodios da primeira campaña de Vox Machina Ujú. da campaña de rol Sí. televisada. E despois comecei a ver un pouco a serie en dibujos animados e dixen, pois, tiña con calma, como tiña tempo, séntome e a miro. Sí, pues na segunda campaña, por exemplo, era un exemplo do que estábamos a falar, hai unha sacerdotisa, o que pasa que ela o seu patrón, bueno, o patrón, a súa divinidade é un deus caótico, unha especie de Loki, unha especie é completamente unha risa de personaxe, sabes? O sea, a cousa máis tola que se che poda encontrar por aí de bater na xente cun peluche xigante, cun bastón de caramelo, cun... Eso mola. Entón, claro, Ademais, é que xa os propia mesa te está dando contido para que ti, como se estás dirixindo, pois, o recollas e o devolves e o vais amplificando. Cando se empeza a producir ese toma daca na mesa é moi bonito. che, esa bola de neve que se empeza a armar e tes ganas de botarlle máis leña ao lume, ¿no? Sí, sí, imos por aquí que mola moito máis do que eu tiña preparado. Sempre, ese é Sí. o mellor tempo do rol. Tiñas preparado 50.000 cosas, nunca me foi. Tes algunha anécdota que recordes con cariño de algunha personaxe ou dunha interpretación? Lémbrome moito da non sei se foi a única cando volvimos xogar o rol, éramos a mesma xente que xogábamos nos 90, Ajá. pero no tempo de pandemia descubrimos as videoconferencias e tal e volvemos a xogar, non?
montamos unha campaña de Dungeons and Dragons quinta edición, que era unha especie de, non sei se coñeces a ambientación Brancalonia, No me que é suena así ahora como un mismo. espagueti fantasy en plan rollo como medio italiano, fantasía. No, pero me chama moitísimo a atención. Pois vai dese rollo, en plan de coller en plan a cultura italiana un pouco canalla, así rollo de Mafia. supoño que sí, mafia, cristos de entre ducados nobleza, no na Italia, en plan pero con unha pátina de fantasía. Estábamos xogando unha historia así, nun lugar que se chamaba Castaña, así en plan ya. Só morreu un personaxe, un clérigo que se sacrificou por todo o grupo en plan para sacar a xente do plano feérico no que quedaran Ujú. atrapados tratando de rescatar a un vello noble e, e foi moi emotivo, foi como estábamos moi acostumados en plan a xogar en plan de carallada, non? De risas Ujú. e tal, en plan en ese momento chegou o dramatismo, en plan quedamos todos así un pouco como, hostia, que chegou nos a patata. Sí, ás veces ponense un pouco as cousas intensas e faise ese nudo na gorxa que dis, "Uf, que intenso." Ese bleed, ¿no? Que lle chaman. Sí, sí. Pois Que dándolle o tema de Blitz tamén foi unha cousa que descubrín agora o volver a xogar o rol. Antes xogabas unha maneira moito máis casual, non? Ujú. E agora o mellor estás tamén pode ser pola idade, que tes máis experiencia vital e o mellor falas de algo e te chega máis máis e o empatía, sentes máis... máis. Sí, Así, rompendo un pouco a cuarta pared, si te imaginas, si puideses propoñer a unha das túas personaxes para unha entrevista como esta, cal traerías? buah, esa sinxela. Estou xogando unha partida a dirixe de Tanis. Ujú. Eh, está ambientada na Irlanda, eu creo que nos años 90 ou nos 80, e mezcla en plan como empezou como unha partida se chama os Hermanos Finnegan. E son uns irmáns irlandeses, un viva la vida. Eu unime ao cabo dunhas sesións como o seu cuñado, non? Fixen un cuñado que ten demasiado de min, non? Desa parte máis caricaturesca, en plan de os meus defectos, as miñas historias, de medos e inquedanzas, non? É moi divertido de xogar. E tería moitísimas cousas que dicir, vamos. E unha personaxe de outra persona que non fose túa, a quen entrevistarías? Outra personaxe. Mira, estou xogando a Bestia, unha partida de investigación para ratas nas paredes, na época da Revolución Francesa, o ano antes, non? Eh, e hai unha personaxe que Margot se chama, que é unha especie de muller do enterrador do pobo Ujú. e ten unha especie de obsesións con os olores dos mortos, unhas movidas moi raras, o que o leva está facendo incrible e tamén daría para facer dúas boas preguntas. Así como o libro do perfume, ¿no? Polo que me dis. Sí, sí, pois por aí non sei, como aún estamos xogando e supoño que ten moitas cousas que descubrir que aínda non coñecemos. Estás aí enganchado á trama a ver que... Sí, sí, en plan, interésame moitísimo esa personaxe. Que guai. Dentro da dinámica de grupo, que é o que máis valoras no teu grupo de xogo? A complicidade, pero eu creo que é cousa fundamental. O mellor o que estás xogando non te interesa moito o tema. A min, por exemplo, Ujú. os temas dos vampiros non me interesa moito, os zombies tampouco, pero coa xenta adecuada, pois todo cambia, non? En Todo. plan, os intercambios, coller o que outras persoas están a ofrecer e construir en base a iso,
Eu creo que iso é o que máis se engancha no rol. Esa química, non? Mm. Eu comparto 100% esa resposta. Para min é a parte máis máxica do rol. O sea, cando todo empeza eso, a xurdir entre a xente, a complicidade eleva o nivel moitísimo. Sí, es que ao final é un xogo social, interactivo, cooperativo, non? Moitas veces cando falamos de rol facemos como unha división entre a dirección, os xogadores, Mm. e no fondo está todo moito máis mezclado, en plan, é todo máis orgánico. Eh, Así unha pregunta un pouco, si poderas facer unha mesa de xogo así a medida, o sea, xente can que nunca xogaches, a quen incluirías? O mellor algún conocido, algo que dirías, este tipo o mellor xogaría ben, ou ao mellor o típico famoso, gustaríame xogar con Matt Mercer. pois non sei. Eu tuve a sorte o ano pasado de coñecí nunhas xornadas de xogo a dúas persoas, a Tanis e a Skogar, e houbo bastante conexión, non? Tanis creo que, non sei, foi como xoga moitísimo, non? Entón coñece moita xente, foi facendo como unha especie de microselección. Eu o que fixen foi un pouco achegarme á súa roda, en plan, Ujú. eh, e toda a xente que me vai presentando, pois vai moi ben. Son xente así, non sei, que hai moi bo rollo. E despois tamén os colegas Ujú. de toda a vida, pois non sei, tes esa conexión máxica de macerada durante décadas que tamén teñen algo máxico. Sempre hai un lore, ¿no? Profundo de... Sí, sí. No, pero despois esta xente, non que sei, imagínate o Mark Mercer ou o Sirius Senra aquí en España. Ujú. Ti pensas, que coño fago eu nesa mesa? Que son, É porque saben non? interpretar, saben declamar, saben non sei que, ti dices, eu xogo normal e corrente, en plan de onde imos. É Oh. moi bonito de ver, pero Ujú. é moi complicado de facer, non? Esa é o que fan. No, sí, a verdade é moi de valorar o que fan, pero, bueno, tampouco nos podemos facer de menos, porque a moitas veces, inda que as habilidades de interpretación de todo o mundo son diferentes, as ideas, as historias, eso, cada un ten unha personalidade que moitas veces aportase moito. Sí, non, porque ao final son as nosas historias Ujú. o que importa. O sea, eu veo non vexo moito LOL online de outra xente porque o Ujú. que me gusta son o que xogo eu. Que non serán nada incrible, Ujú. pero é É a teu. nosa historia. Ujú. É o co que disfrutamos e a experiencia de xogo, non? A min gustaríame entrar nunha cousa que comentaches que me parece super interesante. Como é xogar co teu grupo de amigos da infancia 20 anos despois nunha pandemia? Hubo un corte aí ou como é ese reencontro? Porque me parece unha... Houbo un corte, non? Porque eu deixei de xogar no ano 2000, máis ou menos, non? Cando entras na universidade, Ujú. daquela non había nen redes nen nada, estaba internet en pañais, non? Ujú. E volvemos a xogar no... Bueno, tratamos de xogar por WhatsApp no medio, no 2014, porque daquela, pois, despois da crisis do 2008, pois cada un acabou nunha parte de España ou de Europa, non? E aquilo non foi moi ben, pero bueno, quedou un pouco como a idea en plan de, hostia, volver a xogar o rol. E coa pandemia foi cando probamos facelo por videoconferencia e eu lembro que o primeiro día en plan Luis, un colega, andaba dicindo en plan, oi, que vergoña, non? Sabes? Estamos a facer. Dices, coño, isto é o que facíamos antes todos os fines de semana. Nada, eu supoño que todos sentíamos esa especie de incomodidade en plan de facer algo así en plan de pouco fora do que estábamos acostumados, pero en aos 10-15 minutos xa estábamos todos dentro É como se non arribísima. hubiera pasado tempo. Sí. Que bonito. Eu a verdade que nos ambientes que me movo a xente, moita xente comezou a xogar na universidade, de xente que trouxemos aquí, a universidade, o sea, o factor normalmente no colexio, a maioría de xente da nosa idade, máis ou menos, polo que me comentas, temos unha idade parecida, son do 84,
Sí, eu nací no 80, si somos da Sí. mesma quinta. A maioría de xente nos colexios era tabú, o sea, non dixeras que xogabas outra cosa que non fora o fútbol porque xa eras o marginado. Logo, no, nunha época máis de universidade, do finales de instituto, onde a xente comeza a xogar. Porque ti Sí, eres... En que cidade comezaste a xogar? eu en Vigo, estiven Vigo. en... Sí, ao principio tiñas que dar como explicarlo, non? Porque a xente Ujú, non coñecía o que era o rol. E despois eu lembro que na época cando empezaba a universidade a xente tiña como con certa curiosidade, xente que non estaba acostumada ujú, a ese tipo de xogos. Eh, E tamén eu penso que non que a xente comezase a xogar na universidade o mellor é tamén que o cambio das temáticas nos xogos, non? ujú, Antes era o mellor na primeira jornada xogos como O Señor dos Anéis ou Dungeons and Dragons están a chamar un público un pouco máis xove, non? ujú, Máis neno que adulto. E despois chegaron foi cando chegou o Cyberpunk ou o Vampiro a Mascarada, todo o mundo de Tineblas, ujú, que parece que chama a xente un pouco con máis idade, non? Esa o Cyberpunk é unha bastada, pero o mundo de Tebras que moitísima xente, sobre todo moitas mulleres, comezaron ujú. a xogar con ese tipo de xogos, pois eso, pois trata outras temáticas, outras maneiras de xogar, potencian o social. Sí, non é o mazmorreo clásico de... eh, No, na miña experiencia eu comecei fai moi pouco xogar a rol. Sempre me tiña chamado a atención, pero na mocidade que xogábamos era Magic. oh, Éramos eu máis un amigo, pois ali na tienda, e non, é que para xogar como xente, como facemos? Non, é que a xente xoga na cafetería da universidade, nós somos de Santiago, e dis onde van dous rapaces con 14 anos meténdose na cafetería da universidade. guapísimo. O sea, nunca entramos, o sea, foi un día fomos, chegamos á porta e dimos a volta. Además, cando tes 14 anos e veis a rapaces de 18, che, pois non Sí, sei, sí. como un mundo de homes, non? Mm. Parece unha diferencia abismal, insalvable. No, no, tamén tuvimos Mm. a época de Magic, non? Cando eu comecei no 94, xusto ese verán foi cando entrou Magic Mhm. chegou a Vigo, non? E foi unha locura todo o 90, pero en cambio no 95 volvemos ás mesas de rol. En plan, seguíamos xogando, non? Pero o levábamos como complementario. E despois, como non tiñamos cartos, pois moita xente pois, o fomos deixando, porque daquela pois era moi de mercar sobres, barallas e... Sí, sí, o punto comercial de Magic é unha locura. Sí, sí. Bueno, pero a mí un xogo que me Mhm. gustoume un mogollón daquela época. Sí, porque o rol tamén incita moito ao coleccionismo, os manuales que non son tampouco baratos, os dados, ao final acabamos cunha chea de dados todo o mundo. Sí, Tal, pero o Magic é máis a xente que xoga máis competitivo, sempre ten que estar ao día, sale esta nova colección, casualmente sempre é forte, sempre hai sí. unha mecánica nova que che deixa atrás, pois ao final incita a gastar. Senón tamén, cando descubrimos un pouco o Magic competitivo, eu nunca entrei neso porque é un terrible, un xogador Mm, terrible. E non me gustaba nada o ambiente tampouco. claro. Porque gústame moito máis o do rolo de compartir, estar Mm, en o Magic, ao mellor chegabas aí á tenda, pois empezabas a xogar cunha persona que non coñecías, e non falabas tampouco moito, simplemente xogabas, era todo como moi frío, moi distante. E mm. nunca enganchei moito con eso. E logo dentro de preguntas para directores, porque ti tamén dirixes, como describirías o teu estilo de dirección de xogo? Como te gusta dirixir? Como me gustaría dirixir e como dirixo son dúas cousas Son bastante dúas cousas. diferentes, en plan, sí, porque moitas veces xeneras expectativas que non vas a cumplir e non teñen moito sentido. A mí supoño que o que máis como me gusta dirixir? Pois é unha boa pregunta que debería facerme con máis frecuencia, non? Ujú, Supoño que normal, en plan de non ser un gilipollas, presentar o que hai á mesa, escoitar moito o que teñen que dicir e construir en base
o que me responden, non? Non facendo voces, interpretando personaxes soy terrible. Unha cousa que me gusta que eu penso que levo ben é o tema dos ritmos da Ujú. partida, en plan, cando acelerar, cando frear, eh, e os desenrolos longos, non? Ao mellor nun one shot non se mira, pero se teño sesións por diante no que podo ir aproveitando o que me ofrecen a Ujú. xente da mesa, pois entonces aí supoño que se ven máis cousiñas. Sí, sempre se ven. Eu sempre uso, como digo, eu isto é como as películas dos americanos. Que cando che detén a policía di todo o que digas poderá ser e será utilizado na túa contra. Sí, Em, porque ao final séntome na mesa e a miña idea de aventura pois é unha cousa moi sinxela, o que se che ocorre a calquera de nós, non? Eh, pero despois, non sei, a xente empeza a meter cor, non? Porque a súa personaxe é tal, ou Pascual, ou tía, preguntan por algo e xa tes algo por onde tirar e cando empezas a sumar a túa aventura que o mellor é chegar a unha cova chea de goblins e empezar a barrer con todo Dios con esto e aquelo, pois se converten noutra cousa. pero, Entonces é cando parece que eres este director de xogo é increíble, pero non é verdade, é todo maquillaxe. pero esa é a maxia do teatro, da Sí, mente. sí. Esta pregunta vai ser fácil. Prefires aventuras improvisadas ou planificadas con antelación? Eh, Gústame as dúas aproximacións. Ujú. Vou moito máis seguro con aventuras preparadas por min. Pero a miña forma de preparar tamén deixa moito campo a improvisación, en plan de non preparo todo o detalle, non? O mellor, pois, tes por aquí unha serie de persoaxes, uns lugares, un, cousas que poderían pasar, e con eso, pois, máis ou menos, en marcha, despois a ver onde vas. O sea, lanzar preparar unha base e de aí que medre a árbore para onde Sí. teña que medrar. E logo, aparte de dirixir, ti creas partidas, creas mundos, colles partidas que xa feitas. Non me gusta moito as partidas feitas porque para min Ujú. leva moito traballo, non? Tes que lelas, tes que saber como vai todo o chollo e acabo moito antes pois facendo as miñas propias. Dende o principio de xogar foi moi así, en plan, antes non tiñas cartos, tiñas que facerte as aventuras. Ou ni siquiera existían publicadas, nin siquiera as podías comprar. É unha cousa que me gusta moito, en plan, o tema de preparar aventuras e cada vez tiro máis de sistemas de xogos xenéricos nos que en vez de pensar, pois non sei, quero xogar ao Cult. Entón Ujú. tens que adaptarte a Cult para crear unha aventura. Ahora estou funcionando un pouco ao revés, en plan de, digo, pois eu quero facer unha partida de, non sei, de mercenarios teutones no século XVI, non sei, facendo das súas por aí por centro Europa. Ujú. Buscas pois, mira, pois o quero facer con Fate, ou quero facer con Basic Roleplaying, ou con este outro sistema, buscas un pouco na Wikipedia, en plan de que vai a historia, non? Aprendes mogollón, é divertido. Tes algunha historia de mundo creado por ti predilecta ou... Do último que dirixín, bueno, hai dous, un se chama Lightmine, non? É unha historia así como de fantasía nórdica, Ujú. non, nun mundo de fantástico, en plan con unha serie de culturas bueno, que bebe moito do vikingo, das culturas anglosaxonas prehistóricas, tal, nunha idade de hierro, e vou moi aos poucos, en plan, levo tal mellor dende 2020, pois tomando notas de cando en cando, facendo algunha aventura e tal, e gústame moito, porque sintomo como moi meu, que vou ao meu ritmo,
Agora preparando unha aventura, non, para ese mundo que vai ter lugar nun archipiélago en plan nos lindes dun mundo coñecido nos que de repente pois, un volcán empeza a entrar en actividade, non? Pois removerá todo o que é a comunidade e haberá que mezclar os elementos máis físicos, non? Pois o mellor as cinzas, o humo, a lava e asocialos a elementos mitolóxicos, elementos de xogo que poidan pois non sei, da lava poden sair demos de fogo que non sei, que podan estar destrozando granxas e prendendo lume aos campos e non sei que, habrá que Mm. detelos, non? E xogar con ese tipo de historias. E despois hai outra que dirixín o ano pasado nas jornadas nos Trolls nos Castros que se chama Lursalak, que tamén é unha fantasía, pero desta de corte latinoamericano de cultura precolombina, non? Pero todo fantástico, en plan, aí tiven bastante moito menos respeto por descoñecemento das culturas propias, fui collendo daqui e dala, pero foi unha historia moi bonita, en plan, sobre todo porque a xente era unha idea de aventura moi básica, moi para as jornadas, moi para one shot, e a xente foi aportando moitos elementos que despois fui reaproveitando e quedou moi guai. Tes algún truco ou carta na manga para manter unha narrativa envolvente ou ese ritmo que decías que é a túa especialidade? Bueno, a narrativa envolvente eu creo que non sei facelo todavía moi ben. Miro moitos compañeiros que o fan estupendamente, trato de aprender o que poido, pero o ritmo supoño que o tema é escoitar a conversa, o como nos falamos uns aos outros, cando cando falar ti para adiantar un pouco os acoñecementos, mover a trama un pouco para adiante, unha cousa moi instintiva, moi intuitiva, que non creo que teña moitas regras físicas fixas. Non sei, ao final, isto de dirixir xogos de rol non teñes moita idea Sí, de que estás a facer. sobre a marcha. Sí, sí. Vas acumulando experiencia, pero se te paras a pensar un pouco como o fas, é bastante complicado. Deixarse levar, non? Dirías, ao mellor. Sí, sí, porque cando sobrepenso as cousas, despois non funcionan, non? Ujú. O sea, eu, o que acostumo facer é o mellor, acabo unha partida e penso, pois, que me gustou desta partida? Porque como sou unha persona moi crítica comigo mesmo, digo, pois, esta cousa que fixen, pois gustoume. En plan de, mira, Alberto, isto fixeches ben. E despois, en plan, que te gustaría mellorar? E colles algo. E así sí que funcionaba a historia. Pero, bueno, tampouco creo que unha cousa coa que non é obsesionarse, non pensar demasiado. Creo que é importante tratar de dirixir como xogas ao rol, non? Cando tú Ujú. te sentas a xogar ao rol, non sei, a mí nunca se me deu por darlle tantas voltas ás cousas. Sí, ti O, o que nos comentabas antes, non faces moita distinción entre xogador e director. O director é un xogador máis que está xogando simplemente con outras ferramentas. sí, ten outro papel Ujú. na mesa, eh, que, bueno, que leva máis traballo, non? Tens que preparar cousiñas e tal, pero é importante manter esa perspectiva de en plan de somos unha mesa, somos porque é un xogo Ujú. cooperativo, non un xogo de o capitán, director de xogo e os seus mariñeiros, non? Aquí non hai patrón. Ujú. Esa é unha máxima bastante Mm. importante porque cando todo ten que xirar ao redor dunha persona é cando empeza a tensión, polo que teño visto. Sí, non sei.
E dentro xa máis do noso tema, do noso idioma, da terra e de tal, porque antes falábamos que ti normalmente no día a día eres castelán falante. Sí, eu son, bueno, os meus avós falaban en galego, despois a miña nai xa lle falaron en castelán, entonces conmigo a min falaronme en castelán, aunque os coitaban na casa dos meus avós. Era o típico que chegabas ao colexio e dices, imos estar galego. E dicías, hostias, isto eu coñezo. Ujú, E descobres que é un idioma, e bueno. Pero bueno, son castelán falante, pero bueno, son unha cousa que sempre gardei moita relación, quixen non perdelo, non? ujú, Estiven vivindo en Mallorca durante 10 anos, non? Ali teñen como unha cultura da lingua bastante diferente daqui, como máis orgullo dela e tal, e cando volvín fixen ese cambio mental, non? En ujú. plan de, porque antes aquí cando me falaban en galego respondía en castelán. Cando volvín dixe non, ahora que volvo vou aproveitar e cando me falen en galego vou responder en galego, non? Tanto no ámbito laboral como tal. E, e nada, cando volvín a xogar ao rol, pois descubrín o servidor de Irmandades do Dado Ujú. e dixen, pois mira, xogar en galego é unha cousa que nunca fixera, creo. Parece moi interesante, moi para aprender. Eu sigo trabucándome moitísimo, falando Ujú. como poido, pero bueno, o importante ao final é Sí, falalo. falalo. Xa falarei como cunqueiro cando teña 60 anos, pero bueno. O importante é eso, pois sentir orgullo, non ter que esconder ou non ter esa sensación que durante anos ou en según que sitios é como, no, é que falar galego é como menos culto, é como, bueno, estaba máis denostado. Sí, e eso que, bueno, son dunha xeración que xa comecei Ujú. a ver como a xente empregaba o galego como lingua de cultura. Sí. Eu estudiei Belas Artes, non? Ujú. En Pontevedra, e veíase que había certo ambiente artístico que falaba en galego, galerías en Santiago de Compostela, non sei, non sei, o veías nas institucións, no CEGAC, que xa estabas a ver, pero bueno, hai ámbitos todavía o da xustiza que estaba totalmente ermo de galego, Ujú. non sei. E como é o salto, de decir, a min gústame isto xa no rol en galego, xa o probei e dar pues, un paso máis adiante. Quero estar activo na comunidade, esta ficha que me gusta vou na facer en galego, Eh, non sei, é que unha vez que te posas xogar en galego, pois vai todo. rodado. Sí, o sea, sigues facendo contido en castelán ou en galego según as mesas ou os ámbitos aos Ujú, que te refires, pero a min, por exemplo, me encántame de vez de cando ahora estou moitos líos, pero bueno, espero este año poder meterme outra vez nin Irmandades e buscar un bo lío, xogar unha boa partida tipo OSR, que xogamos algunha que foron así ujú, moi guais ou... Sí, é, é natural. Teño que pensar moito máis cando xogas, porque tes que falar máis lento, porque ujú. o cerebro funciona a outra velocidade, pero está moi guai. Cando interpretas ou xogas en galego ou, por exemplo, creas unha personaxe específica xa para unha partida que vai ser en galego, eh, pensar ao mellor de algunha diferente, o sea, algunha forma diferente, darlle unha característica, algunha retranca, inda que sea algún cliché de como nos ven aos galegos. Polo de agora non... Bueno, mellor si, unha de clásicos de Mazmorreo que o mellor si que bebín máis de tipos así da literatura ou da cultura así máis galega. Ujú, O que sí, bueno, isto de sempre, tanto en galego como en castelán, eu cando estaba en Mallorca, a partidas a que tratamos de dirixir, de xogar por WhatsApp, ujú, era pura morriña e nostalgia por Galiza. En plan, era un mundo que na representación de Galiza a nivel fantástico Dungeons and Dragons. E despois a representación de Castaña, ese mundo de fantasía tipo espagueti,
Ujú. Era o mesmo pero a añoranza do lado da cá, da lá. Esos elementos do galego, da cultura, a cultura castresa, por exemplo, está moi presente nesa fragmentación que falaba de Ligmain, non? Ujú. Ese, non sei, os monte pelado, a pedra, o vento, o Ujú. salitre, non? Todo esa épica da nosa prehistoria, pois un pouco elevado a fantasía, non? Gustaríame facerche unha pregunta porque saliu en un par de entrevistas, unha que a primeira vez que saliu foi cando tuvemos ca xente de Irmandades do Dado, precisamente con Sherwood máis con aí foxe o nome co outro home de Irmandade, Surdo. con Xurxo. Bueno, falouse de que normalmente cando facemos fantasía ou contido en galego, sempre hai unha mm, unha corriente de tirar cara a nostalgia, de mirar ao pasado, de mirar a historia. Pero eles lembraban con moito cariño unha edición dun evento en Coruña que se fixo cunha ilustración que era un mecha, un robot destes xaponeses gigantes, que era como unha Galicia ciberpunk distópica de futuro, e ese mecha fixérase nos asteleiros de Ferrol. Sí, sí, ese é o vídeo que vin. Ese é o vídeo que viches. Desbardallando, que non me lembraba. Vin Eh, algún máis, pero ese sí que o vin. E incluso cando falaron deso, deu unha idea para facer algo, non? Non o cheguei a terminar, o teño así como a medias, non? De imaginar unha Coruña posapocalíptica, non? No que todo o centro de Coruña mellor é como Neo Tokio de ujú, Akira, sabes? Que era como todo un erial atómico, non? Que o ujú, mellor ese mecha, non? Que construíron en Ferrol está medio afundido no preto da Torre de Hércules, non? Que ujú, poda ser o Chama en Serión, se tiña así como unha serie de elementos. Eu vivo na Zapateira, aquí nos arredores da Coruña, entón estaba ujú, imaginándome como unha especie de tribus ou clans, que se, non sei, o clan do Burgo, o clan de Culleredo, clan de por aquí por alá, con moitas historias, e, e molaba terminalo, non? E xogalo. A ver que... E sería eso, unha distopía post-apocalíptica ou, por exemplo, ti que che gustou bastante Cyberpunk, como sería unha Galicia Cyberpunk? Unha... Xogamos nun Vigo Cyberpunk que Sí? o dirixía un colega facendo moita parodia, estaba basado en Vigo, non? E con Ujú, un Abel Caballeiro que seguía vivo no ano 2000 trope mil, ujú. non? Era moi divertido, a verdade. Sí, a verdad que esa é un... Dame a sensación eso, eu comparto con eles que sempre miramos a nostalgia, a historia, o pasado, porque é moi rico, pero o futuro, por que non? Sí, non? Incluso podes coller un elemento deses do pasado, tratar de contar unha historia nun futuro moi lonsano, porque podes coller o que sei como se llama o Pedro Madruga, toda a súa historia e tal, e podes facer un villano de opereta Ujú. nunha especie de space opera galáctico, non? Sí, ao final todo é darlle unha volta Sí, e seguro que funciona. e dentro dentro xa da escena do rol e dos eventos, como entraches? Participas en dous que falamos, non? Sí, o primeiro foi o de 4 a 4, que Claro. organizamos en Vigo, non? Isai estaba a traballar nunha cafetería que se chama Cafetería 4 a 4, unha cafetería así que ten con moi mítica, non? No que é o ambiente literario e cultural de Vigo, aí xuntáronse moitos autores así importantes, en plan facían charlas e tal, o espacio é precioso, en plan, para montar así ocorreuselle o de montar unhas jornadas de rol, as montamos, non? Pusimos de 4 a 4 en plan un pouco xogando co símbolo do dado, non? De Ujú. 4 máis 4 se chaman as jornadas.
facendo referencia, pois eso, toda esa trayectoria vanguardista de Manuel Antonio e tal. Tratamos co cartel foise diseñado así en plan nun estilo así máis moderno, porque xeralmente os cartéis que representan son, pois, as típico, o dragón, o guerreiro e tal. E aí aquí era tratar un pouco de saírse dese ambiente. E nada, fomos aprendendo un pouco como iba esa historia, en plan fixándonos como facían outras xentes, en plan como facer un formulario para que a xente se apunte, como buscar másters, como publicitar e que isto chegue a xente. Eso conseguimos reunir 5 mesas ou 6 mesas, non me acordo cantas foron, Ujú. e foi moi guai, non? E a partir de aí, unha vez que consigues organizar unhas primeiras, despois é moito máis sincero, non? Porque a xente queda como expectativa, quere outras, non? E está moi guai todo ese contacto así de cercanía, de proximidade, de xente que ao mellor nos coñecemos de falar polas redes e xuntaste nun lugar físico e tal, e coñéceste, intercambias ideas, só que xeralmente en redes sociais falamos como bestas, non? En plan, Ujú. sin tapusos, e aí tens que controlarte, volves a ser unha persoa civilizada e falas outra maneira. O que se di no ambiente desvirtualizar unha persona, non? Eso. Cal consideras como un éxito das xornadas? Que se continúen os one shots, que se xere comunidade, que a xente volva a xogar? Está todo o tema da xente que ao mellor se achega ás xornadas para aprender a xogar ao rol, para descubrir de que vai iso e que logo de xogar unha partidiña, pois que se queda medio viciada, en plan, e onde xogades, e onde podo seguir xogando, sabes, que fan ese tipo de preguntas. Eso está moi guai. E despois todas esas sinerxias, esa enerxía que queda como latente despois dunhas xornadas que ás veces pois, materialízase noutras partidas, ou xente, pois non sei, sempre acabas falando, pois, métete en Irmandades do Dado, métete en Caliza Rolera, aí a xente xoga, monta partidas, tal, e todo ese rollo eu creo que merece moito a pena. Sí, ese rollo está moi... Eu a verdad que xornadas como tal físicas non participei porque eu non vivo en Galicia actualmente. A única que me pillou aquí Esteban foi un aliado do traballo, pois estaba de prácticas e foi un confuso cambio a ter contrato e foi unha completa locura. Só que aquí en Madrid hai moitas, pero xa se podo xogar, prefiro xogar en galego. Sí, non, sí. Además, se é tal túa lengua materna, pois, Mm. non sei, eu creo que coñezo xogar nas dúas idiomas non é o mesmo, é complicado. Sí, a miña historia co galego eu sempre a conto na maioría das entrevistas. A miña familia por parte de nai é de Madrid, e con 20 anos vin aquí e tal, e pois xa estás en Madrid, pois como non tes problema, falas en castelán e xa está. Chega un momento que eu só falaba galego, pois cando chamaba o meu pai por teléfono, cando viña de volta a ver aquí a familia, era parte do meu pai, os meus primos e os amigos de sempre, non? E claro, chegou un momento, pois, por desgracia, que o meu pai falleceu e dixen, joder, pois cando vou volver a falar galego, sabes? Porque che cambia a vida, cambia os entornos, os círculos, e dixes, cando vou volver a falar galego? E aí estaba empezando a xogar ao rol porque sempre me chamara a atención. Eu sempre estuve no mundo do Magic, dos videoxogos, do tal. Por eso o mellor o salto de xogar online non me... Cando xa levas xogando o mellor xogos MMO cooperativos, que estás con 30 personas organizándote 2 horas no Discord, non xogar con 4 personas non che parece tanto. Claro. Pero, claro, descubrín un pouco o tema do rol pois un poquinho antes da pandemia coa expansión de Twitch. Eu comecei a xogar, a rolear un pouco dentro do World of Warcraft, sonarache. Sí. E... Sí, xa non, son xogos que nunca probei, Uh-huh. pero agora eu non sabía moi ben de onde viña todo este tema de Discord, pero acá estás falando de organizarse grupos moi grandes para xogar Uh-huh. World of Warcraft, por exemplo, dices, coño, ten todo sentido.
Sí, bueno, Discord é máis novo. Ao principio, cando a xente xogaba cooperativo ou competitivo e tal, había creo que sigue unha aplicación que se chamaba TeamSpeak. Era moi arcaica, sabes? Era como Sí, sí. un IRC, non sei se tuveches a conexión cos típicos chats. Eso, meu irmán, sí, pero eu tive unha época así como moi de vacío tecnolóxico. Mm. Teño uns focos moi grandes por aí, por o medio dos 2000. Pois esa foi unha época tamén de eso, da xente que falaba, que comenzabas a chatear a través de internet Sí, e foi cando, bueno, cando polo menos eu descubrí todas estas cousas que ao final veñen pois, de Estados Unidos, que naquela época pois iba como 3 4 anos por diante nas modas e todo, no cine, na cultura, era outra velocidade. Ahora con internet todo é sacan Stranger Things e o estreno é ás 2 da mañá á mesma vez que Estados Unidos. sí, no, eso cambiou un mogollón. Non, pois eso chamoume moito a atención cando hubo unha época que na Asociación de Laco aquí na Coruña Ujú, vos ofrecíamos partidas para que a xente probase o que era Dungeons and Dragons, non? Chegou moita xente que viña do mundo do xogo de rol online, non? ujú. De videoxogo, non? É como, non sei, como eu non o coñezo o medio, é moi complicado saber cuáles son as súas expectativas cando se achegan a unha mesa. Ou cal é a súa maneira de xogar e como van a trasladar á mesa. Foi moi interesante, en plan, coñecer todo iso. Sí, eu, bueno, o que eso, as xornadas que participei foron nas de Galiza Rolera. E eso facía un tempo que encontrei pois un amigo de Galiza e tal, nós estamos xogando en Twitch, estamos emitindo en galego, e era a xente de Tincaos, onde conhecín tamén a Secho, e pois uns meses despois, no, que ten partida non sei se foi no Halloween ou no Nadal de Galiza Rolera. Dixo, ai que bo, eu quero xogar con... Foi o meu Mad Mercer de cabecera de eu quero xogar unha partida a este home, porque despois de estar tantos anos, ti que viviches fora tamén, despois de estar tantos anos nun ambiente Madrid que é outra cultura, é outra broma, é Sí, outra retranca, outra historia. Ver xogar xente que se criou na mesma época e zona que a ti, hai como un lore común que dis, joder, síntome identificado con esta forma de facer, con esta forma de xogar, con esta forma de decir, eu recordarei moitas veces, no, estades liberache desa cidade e tal, que estaban xogando nos Tincaos baixaches do escenario porque vos deron como uns premios e aí sí, e tal, e había dos personaxes aí detrás do escenario mazando a muerte. sí, claro. É que é a forma de contalo, sabes? É un Sí, que a mellor as palabras levan moito máis significado do que pensas, non? sí, Non sei. sí, sí, unha morriña unha bestial, dices, eu necesito Eh, volver a isto e eso eso, foi. eso o sentín tamén, non? Xogar con xente de todas as idades é moi diferente a ti, mola mogollón, pero cando xogas con xente como dos teus iguais, non? Xente Ujú. da mesma franxa de idade ou do punto xeográfico, hai como unha maxia especial tamén, non? Que está moi guai. Sí, é como unha especie de conexión extraña. Nós vivimos aquí en Madrid, Toledo, e coñece xente de aquí e tal, ben, pero ao final, círculo de amigos, pues, dúas parexas que son de Santiago, de Ribeira, de Galicia, outras dúas parexas Sí, que son de Valencia ou de tal, outros rapazes que son de Barcelona. Non sei, que a xente de Madrid é un choco moito, é sí, outro como, background. non sei. Eso. Contados, é moito máis fácil como encaixar con xente como de fora que de aquí. O cual imposibilita unha mesa física moitísimo, pero Sí, pero eh, bueno, eh, Madrid ao final sí, sí. hai moita xente de fora, non? Moita xente de fora, moita xente Sí, que ven, moita xente que, pero bueno, é tamén un ambiente
ou encontras ou a verdad que é moi grande todo, o sea, Sí, outra escala. uh-huh. Nada, o xusto quería falar tamén deso contigo, dentro dos eventos e tal, no, por exemplo, Trolls nos Castros, do outro evento que participas, como é Sí. xogar con xente máis nova, as novas xeracións, como as ves? Eh, o rol é como unha linguaxe universal e Non común, sei. non? Que chegaba xente, en plan, eu lembro unha mesa que debía haber xente de 50 anos tranquilamente, xogando Uh-huh. a súa primeira partida de rol, e xente que debía tener, non sei, eu calculo fatal as idades entre os 18 e os 35 anos, parece o mesmo, non? Pero eran Uh-huh. xente moi xoven, para min que eran menores de idade, 16, 17 anos e así, e xuntámonos unha mesa enorme, además debíamos ser 6 ou 7 xogadores, e empezamos a falar, aunque había diferencias de código, non? O Uh-huh. mellor, pues, viu Son Goku e o outro estaba a súa historia da súa infancia, non? Pero O One Piece ou o Naruto da época, eh, non? nunha hora estábamos todos na mesma páxina, en Uh-huh. plan, xa estábamos coa a nosa propia fantasía, xogando e tal, e foi moi guai, non? Ese tipo de experiencia así, en plan moi multixeracional. Eh, notas eso, eu noto, Uh-huh. en, non creo que sexa un tema de idade, non? Pero as distintas formas de sensibilidades á hora de xogar, non? Uh-huh. Según en que mesa te sentas, non sei, pois en Troll nos Castros xoguei unha partida de Pendragón, que é un xogo de rol tradicional, non? Máis de orientados de cabaleiros, con a mitoloxía artúrica en materia de Bretaña, e xogas dunha maneira moi determinada, mellor con códigos e con xestos de xogar de fai tempo, Uh-huh. o mellor xoguei tamén a partida de Zar que era de monospaciados, non? Que é outro Uh-huh. estilo de xogo, con outras expectativas e sensibilidades, e mola mogollón meterse nesas partidas e ver como funcionan, coller os elementos que te molan, porque dices, pois mira, isto que estás a facer aquí, que mellor, o vou a levar a aquela mesa dali. Uh-huh. Algúas veces funcionan, outras veces non, pero está moi guai aprender todas esas cousas. Sí, E a verdad. cando volvín a xogar, por exemplo, os PBTAs, eu Uh-huh. non tiña ni idea do que era un PBTA, e, bueno, tuve a sorte de que nunhas xornadas que organizamos, que eran polo Día das Letras Galegas, organizamos unhas xornadas que se chamaban Con que de rol, na Asociación de Raco. Uh-huh. Aí creo que fun cando coñecín a Viri, non? En Aservut, Uh-huh. en desvirtualizado, non? Traes o Dungeon Ball, non? E pudimos probalo, e en plan, pois mira como funciona isto, tal. Está moi guai, non? Sí, eu probei fai pouco no en Irmandades do Dado con é que son malísimo pos nomes. As que estivo facendo as que estivo facendo fai uns meses antes de Navidad estuvo facendo este rapaz que é creador de aventuras, foi o nome por completo, Sergio. Sí, hostia, tú espera, Sí. O sea, teño tengo nome pero non o o nick. icono na cabeza, Sí, verdad? Mole, Mole, un Death Mole. un Death Mole, eso. Antes mole, sí. Eu acordome eso da partida do Copromante, da partida... Bueno, na Copromante non estuven, pero a aventura no Bosque Profundo, esas que son máis Dungeon World, a verdade que foi unha Sí. pasada. E logo Zar que comentabas estuvo na partida esta que pudin xogar con Sechos na miña primeira partida. E Este Fado tamén. sí, estaba como xogante, foi un compañeiro brutal. Sí. Gustou moito a súa personaxe. Bom, a verdade que aí a xente, porque coincidín con Zar máis con Viri, con Sherwood, nesa partida. Claro, foi é a primeira vez de xente deste nivel e dis, mai, madre mía. Sí, no, con Viri mola mogollón. Con Zar tamén coincidín só unha partida de monospaciados, creo. Non sei Ujú, se coincidimos despois noutra mesa ese mesmo día ou non. Creo que non. E con Viri xa xoguei bastantes e mola esa maneira así en plan tan expansiva, tan de deixar voar a imaginación en plan sen control. Mola un huevo. sí, ademais Viri é...
É un compañeiro que che dá pé a todo, Eh, ou que falaba con toda a xente que dirixiu, ti xogaches con el ou dirixicheslle tamén? E xoguei e dirixín. Ese Ahora ente. estamos xogando unha en castelán a un xogo que se chama Quosballs, ambientado no mundo fantástico de Gloranza, que é un mundo así Sí. con moito trasfondo, non? Está a molar mogollón. É rarísimo xogar con Viri en castelán, porque coñecímonos xogando en galego e en plan como xogamos con xente de Logroño de Valladolid, pois non, hai que adaptarse. É a primeira vez que oín falar a Viri en castelán, non o coñecía. Sí, sí. Non, me E, dice, e, non, é e que eu dirixir, normalmente falo dirixiume castelán, de... digo, non te imagino. Sí, é que é unha cosa, é raro. Oye, a xente ao que sempre di de Viri que cando estás dirixindo con el na mesa é como ter un segundo máster infiltrado, que é Sí, unha sí, pasada. porque rema moi a favor. Eso é agradecer, non? Ou ten como moita sensibilidade cando Ujú. ve que algo vai mal ou que vai fora de control, preocúpase mogollón. O sea, eso tamén está moi guai. Sí, hai xogadores que xente, pues eso, dende o seu enfoque que reman moi a favor da partida, o sea que fan que esa compenetración da mesa escale moitísimo. Sí. E logo, queríache preguntar, non sei se si como ves, dentro do teu grupo de amigos que volvichedes a xogar, imagino que moitos teredes xa familia. O rol hérdase entre xeracións ou sempre hai a típica non vou facer isto que fan meus pais porque me dá vergonza, me dá cringe que din hoxe en día os rapaces. É moi cedo, non? Porque a miña filla maior ten 14, 15 anos e a pequena ten 10. Uh -huh, Eh, por exemplo, a maior, cando cumpliu 9 anos, non sei por que xogou o Dungeons and Dragons. uh -huh, Non sei cal era o desencadeante. Pero bueno, ela no seu cumpleaños montou unha partida de rol, senteime con ela para que diseñase e tal, a dirixiu ás súas amigas, non sei o que fixeron moi ben, en plan, pero bueno, pasaron, pero despois o tempo, en plan, perdeu o interese, non? uh -huh, Presteillos uns libros de Dungeons and Dragons, en plan, levaos para o cole, faced unhas fichas, non sei que, sabes, en plan, porque uh -huh. máis que eu colla a decir, non, nena, vas a aprender a xogar o rol xogas así. Molaba máis que tivesen en plan, pois aquí tedes as ferramentas Uh-huh. e organizadevos, en plan, probade cousas, pero bueno, non tuvo moito interese. E agora no cumpleaños da pequena Uh-huh. con 10 anos tamén, en plan, quixeron así, en plan, como de repente, xogar unha partida de rol, están super a tope con Stranger Things, entón querían xogar un rollo en plan Stranger Things. E o que Sí. fixe nesta ocasión pois foi que ela quería ser a directora, non? Presentar todo, en plan controlar as historias, tal. Eu senteime ao lado en plan para ter como de lingua de Uh-huh. serpente, susurrar, pois, no, bueno, máis que como lingua de serpente, como freo a miña máster asesina, ¿no? Porque só quería matar a todas as a mesa, non? Entonces era en plan de, non, deixa ya que sobreviva, dalle unha oportunidade polo menos, non sei que. Oh, O pasaron ben, porque a mañá seguinte quedaron a dormir na casa e querían xogar a outra. E dices, vale, entón, isto é un éxito. que guai. Sí, no, a verdade é que Stranger Things é un dos temas que temos na mesa de Desbardallando porque pensamos que, sobre todo nas novas xeracións, en xente que nunca se lle deu por probar, pode ser non un factor rolizante como foi a pandemia, que foi como un evento mundial, sino pero casi nestes anos, pois como factor máis de achegar o mundo a todo o mundo no rol. Sí, porque eu vira a serie cando saíra, non sei se foi no Uh -huh, 2017, 18, eu non estaba xogando o rol. Eu non me dera moita conta do papel protagonista, bueno, protagonista, en plan, que tiene un papel destacado o xogo do rol, en plan, se víase uh -huh, con claridade o que estaban a facer. Volvín vela coa miña filla este Nadal e foi cando dixen, hostia, pero si están
se ve todo, en plan, a narrativa, a maneira Mm, de falar e tal. E supoño que xente está vendo eso en plan e o quere probar. mm. Eu teño o meu reparo porque a xente ve Dungeons and Dragons e querrá chegarse a Dungeons and Dragons e o Dungeons and Dragons que temos agora, non? É un xogo Ujú. bastante complexo, en plan como para introducirse, non? Ten bastantes reglas, en plan, unha persoa que mellor non teña maneira de chegarse a xente que xa coñece o xogo, parecerálle un mundo, se non dices, Sí. meterme aquí a 300 páxinas e tal. Non sei, imagínate unha persoa que a mellor vive en unha vila e que non se empouca con pouca xente, pois pode ser máis complicado. Sí, ao E mellor bueno, sempre hai a típica persona que conoces, que alguén coñece, que tal. Eu, por exemplo, Dungeons non, o sea, vira pois, os dibuxos de animados que había de pequenos e tal, e cando empecé a xogar a rol, o máster que coñecín, o seu xogo de caceira era Mundo das Tebras, el xogaba vampiro, el xogaba home lobo, el xogaba changeling, el tiña o seu canal feito co toda a ambientación changeling, as cortes, todo o rollo. Aí tamén foi unha das cousas que sentín buscando de changeling, que hai un escritor director galego que fixe unha campaña de changeling ambientada dentro de Galiza. Eu dixen, xoguei con Moreiras, con como Fernando. Reiras, sí, con Fernando. Xoguei nas jornadas as de Galiza Rolera, as primeiras de todas. Sí, Se chamaban, non tiñan un nome especial, sonadas de rol. Galiza creo que Rol. sí. Pois Ujú. apunteime a unha partida de Changeling que era neste mundo, que Sí, era unha partida en Vigo tamén, que estuvo moi guai. esa é unha Porque das que teño pendientes. Eu xa como a pille por banda e me pillo ben, quero xogala. eh, non, además a Fernando o coñecemos de toda a vida, en plan en Vigo habíamos como Ujú, dous clubes nas dúas asociacións nos 90. Bueno, debe haber máis, pero bueno, hubo nun momento que xente das dúas asociacións nos juntamos. Hubo así moitas sinerxias, moitas intercambios, aí coñecimos a Fernando, a bueno, as ujú. dos persoas, e daquela, pois el que nos debe ser un par de anos maior que nós, e daquela, ao mellor, se nos tiñamos 16 anos, el 18, era como o tipo que controlaba, non? Ujú. E aprendimos mogollón, en plan de como as partidas tipo sandbox, eu creo que a primeira vez que as probou a xente foi da súa man. E vounos a cabeza, en plan, hostia, como mola isto. Sí, a verdad que é unha pasada. A verdad que el ten un estilo bastante avanzado para literalmente boa a cabeza. Sí, Esa é, xa che digo, unha das partidas que teño aí apuntada no calendario de a ver se algún día podo xogar. Nada, Dungeons and Dragons o que me pasou foi eso, un amigo me dixo, oye, pues, amigo de de xogar o World of Warcraft, oye, ti, esto de Dungeons and Dragons, como vai? Ti sabes como... Eu, no, pues esto tal, estuvemos aí falando, tomando un café, así un verán, e logo co tempo, pues, como logo que me preguntaches, queres probar ou porque ademais é un rapaz pois coñecímonos, volveu a xogar o Warcraft, el xogan tamén Warhammer de miniaturas e tal. sí, E, e Magic e estas cousas e me dixo, no, pois a verdad que nunca o pensara, me preguntou esta rapaza e tal, porque non sabía como comezar e tal. Imagino que o carón de Stranger Things. Bueno, contei un pouco e tal, e estuve falando, pues, queredes probar? Eu podo me animar a ler un par de libros e intentar narrar e tal, e fixemos unha historia e fixemos un par de intentonas por WhatsApp, como ti dis, estaban, no, é que non sei, quedamos aí no Discord, estuvemos facendo as fichas, e que non sei que tal, e íbamos xogar estas navidades, que eu puden ir e tal, e antes de ir, temos un grupo que se chama a Taberna da a Jarra Chispeante, e aí é todo rolón. Temos dous grupos de WhatsApp, sí. no? O grupo de rol e o grupo de fora. E comecei a tirar.
o personaxe que tiñes, estás, donde estás? Que encontras este obxeto e tal. Foi ao final, bueno, unha serie de cousas non podemos facer a mesa física porque hubo un imprevisto e tal, pero dixo, joder, é que nós estamos indo a unha tenda onde xogamos ao Magic e tal, o que pasa que o rapaz que ali quere dirixir, porque hai o home da, non sei se é o home da tenda ou tal, el dirixe guai, pero hai outro que sempre quere dirixir, pero con esta persona pois non estamos na sintonía, no, dis, no, o chaval da mesa dixo non sei que, pero non, el quere ir polo camiño que el preparou. Dis, a ver, mola máis o que estaba xurdindo aquí, non apagues ese lume, sabes? Claro, que es que se joda. Pero Eso bueno, é moi importante, en plan de, non sei. Cando te estás dirixindo un xogo, tú estás facendo promesas todo o rato. Se ti, non sei, unha persona fai un personaxe, un bruxo, te está dicindo unha cousa moi clara, en plan que quere en verdade bruxo, en plan de quere que xogar co patrón e con este tipo de historias, e tes que darlle esas historias. Se queres xogar Dungeons and Dragons, ti queres misterio, queres ouro, queres acción, non? Ao final é tener claros os elementos que tes que proporcionar e non tratar de arrebatarlos da mesa, en plan de, non sei, se unha persona, a mí non me gustan moito os bardos seductores, pero uh-huh. se fai un bardo seductor, pois hai que arremangarse e vamos, para a taberna. Sí, mira, desa de Bardo, que o que dis, estábamos na... Bueno, a partida esta que che comento foi a de os Paladíns do Oscuro, que fíxose na xornada de One Shot, a fixo o Secho de Galicia Rolera no Nadal de fai 2 anos, creo que foi do 24. Creo que estaba subido todavía no YouTube, porque logo ademais continuamos 2 sesións máis para rematar esa partida, porque era el fixo como un spin-off da súa partida dos Cincaos. Non sei se chegaches a velos algunha vez. A Tincaf non teño ganas de velos, teño apuntado, pero non Mm. vin todavía. Pois el ten, Secho ten, nós lle chamamos así un pouco, bueno, xa o biches por irmandades do dado, chamamos o Secho Verso, porque el ten o seu universo creado, onde hai varias partidas á vez, varios grupos, varios tal, o Tincaos é un deles. E entonces dixo, non, mira, quero facer esta partida dentro destas xornadas porque quero enseñarlles a estes rapaces o que pasa cando abres unha trama, sigues unha trama, empezas a creala, creas un grupo de bandidos e olvidaste deles e os deixas marchar. Porque no mundo sigue tal, entonces dentro de esto, o sea, xa a partida era como as personaxes non eran prediseñadas, pero tiñas unhas cuantas clases a escoller. O sea, porque literalmente iba a ser villanos dentro dese universo, sabes? Sí, sí. Foi un pouco a historia. E recordo a Zar nunha taberna, a típica aldeana, ¿no? Intentando ligar con él, vamos po palleiro, non sei que, foi así, foi moi divertido, víalo un pouco cortado, empeza a seguir o rollo e tal, sí, bueno, claro, pois contame, fálame do cura, porque tiñamos que investigar de aí, seguiu o rollo completamente, e di, bueno, ves que a rapaza esta sale pola porta da taberna e vai para atrás po palleiro. Di, bueno, fago yo señal aos compañeros e salgo pola porta e tal, e dis, vas po palleiro? Non, non, eu vou pa casa do cura e deixou unha ali plantada. Ali debe seguir a moza no palleiro. Mais adiante na posesión descubrimos que era un súcubo, o sea, fixo ben en non ir. Pois sí, mira. Pero bueno, estuvo moi gracioso como lle seguiu o rollo completamente o máster que dis, bueno, isto vai derivar en romance e tal, e logo cando a cousa puxose un pouco tal, dixo, non, non, eu saquei a información que quería e hasta aí cheguei. Foi gracioso o tema do romance, porque a min pasa algo como a ti, a min o romance dentro do rol, por exemplo, a miña muller probou un par de veces a xogar, o máster non lle cuadrou moito, entón que está así en plan de, a min gusta, pero non tanto como a ti e tal. Claro, ti estás xogando na casa e tal.
coíbeme, sabes? Vas a interpretar un romance con unha persona tendo a túa muller del agua, sabes? É como... Bueno, non creo, no meu caso non creo que sexa tanto un rollo así como Ujú, de estar emparellado ou non, senón un tema de intimidade, non? Porque é sí, como o rol está moi guai porque ujú, ganas moita confianza con xente, a mellor nun 15 minutos eres super colega de alguén que acabas de coñecer. Pero cando te empezas a meter neses temas parece que estás como a afición e ujú, o real parece como que se dilúen, non? Entonces a min dame moito reparo sí, traspasar esas niveis de intimidade. Eh, non sabes en plan, non sabes, o sea, sí. se estás podes facer daño a outra persoa, decir algo Claro, que non deberías, non sabes cando frear, non sabes, sí, sí. un pouco Cristo. A verdade que me imagino que como todo, soltarse, coller práctica e tal, Sei pero que a mí ao mellor parece é máis o son máis medos difícil. infundados que outra cousa. Ujú. Pero bueno, un tema, non sei. Cheo, de momento, a verdade que eso máis interpretar un personaxe muller cousas que lle teño un pouco de respeto todavía. Pois mira, o de interpretar personaxes que non son como a ti, a mí gustame moitísimo por o que vas aprendendo durante a partida, porque cando empezas non tes moita idea de como funcionar, non? En plan, e con personaxes mulleres teño moitas veces experiencias de tratar temas, de descubrir cousas simplemente Ujú. polo mero feito de estar interpretando un personaxe dese xénero, non sei, temáticas ahora non me lembro, pero bueno, típica historia que o velo desde outros ollos, outras perspectivas, faite Ujú. pensar. Entonces, xa te levas algo ganado. Pasa. Sí, a min dame que non sei, dame respeto comenzar cun personaxe e acabar facendo unha especie de burla, sabes? Como decir de alguma maneira. Mm, Facelo de forma burda, entón é un respeto que dis, non, que si quero facelo ben, quero meterme, pero claro, hai moitas cousas que desde o teu punto de vista, das túas circunstancias, non paras a pensar. Eu que ao principio cando fago un personaxe, pois teño só o mellor un rasgo ou dous rasgos en plan de, pois vou tirar por aquí ou por aquí, pois non sei, ser unha persoa valente, cualquier outra cousa. Ujú, Despois, cando empezas a xogar, parece que a propia personaxe vai descubrindo cousas según se va enfrentando a situacións e chega un momento, pasadas 3 ou 5 sesións, que xa dices, mira, pois esta personaxe revelouse desta outra forma, non? Vas descubrindo e coñecendo cousiñas. E por iso é moito do interese das campañas longas para min é esa. Non tanto como ver a unha progresión mecánica do personaxe, senón en plan ver como se desenrola a personaxe que levas durante moitas sesións. En plan, é sempre como revelador todo o que vas descubrindo. Como sí, moito máis tridimensional, non? ujú. Sí, a verdad que a personaxe eso, cando tes un par de sesións e tal, o mellor vai por, o mismo, vai por un camiño que ti non pensaras. Sí, sí, é como en plan de, ostras, parece que teñen vida propia. E que tú eres unha especie de interlocutor marioneta Sí, sí. que che está a utilizar un personaxe de ficción para falar a través de ti. Sí, no, a verdad que ademais eso, pues, como vai, como che salen as tiradas, como eu esta de que tamén xo compartín con Viri, a do Bosque Profundo, eu fixera un anano típico, anano cascarrabias, que vai tal, pero tiña unha conexión moi así cos animais. Entón ves un bicho enorme destes, o típico encontro de que aí hai que Sí. partirse a cara co bicho. Eu dixen, non, eu aquí vou facer diferente. A este bicho lle están facendo daño, está sendo sometido. Poño a man, intento comunicarme con ele. Levei unha hostia, pero había que intentalo. Sí, sí, joder, está moi guai, o sea, esas cousas, esos matices son o que lle dan así un pouco a súa personalidade o enésimo enano. Bueno, nos Ujú, xogamos a partida que xogamos de WhatsApp eran un grupo todo de ananos. ujú. Eran, non sei cantos, 8 ananos, creo, en plan, era unha especie de
versión bizarra de Brancaneves, non? Cada un era diferente. E dices, jo, como mola, non? En vez... Porque xeralmente tes ese estereotipo en plan de o nano coas cellas en V, Mm. sempre malhumorado, bebe cervexa, pero pólleslle dar un montón de cor, con un montón de cousas diferentes e sacar outro enanos diferentes. Sí, a verdade que estas cousas eu fixen así foi, non era como un enano como tal, porque non había arquetipos así de personaxe no Dungeon World, máis de raza, non? Como se dicía antes. Pero bueno, a idea foi eso, salime un artesano, era un artesano, pois era un artesano, pero non é un artesano normal, non é o ferreiro do pueblo, é un grabador de runas máxicas. Entón, dinlle un pouco pois de toque de naturaleza, toque de maxia, toque de algo máis místico co típico Sí. que dis. Teño un É, colega uh-huh, que, bueno, él sempre xoga enanos guerreiros, aunque o xogo non vaya de eso. Sabes, ten como ese arquetipo e parece que o leva, non? Esa súa especialidade e a leva de mundo en mundo. Pode estar xogando a Guerra das Galaxias e está facendo un personaxe o que sexa, pero ti sabes que é un enano guerreiro, no fondo. É moi gracioso. penso que escoitei algunha vez esa, igual falei con alguén que xogara contigo, pero sóname esa definición de persona. Sí, creo que Robin Lowe ten como 6 ou 7 tipos de personaxes Uh-huh. bueno, de xente xogando o rol, non? E unha delas se chaman o especialista, que ven a ser eso, non? Unha persoa que lle gusta xogar un tipo moi concreto de personaxe Uh-huh. e ele é feliz con ese rollo. Sí, pode ser, pero é feliz, pero bueno, o sea, ou xa sabes ao que vai xa o ves vir que tamén pode ser moi divertido, ese típico meme de venga, fai o teu, é o teu Mm. momento. Ou o típico de como lle podes dar 1000 voltas a un enano guerreiro de estar pois na Guerra das Galaxias. Nunha partida que xogamos que era no século IV en Delfos, na Uh-huh. antigua Grecia, el fixo un atleta que competía nas Olimpiadas, non? En plan, era un enano guerreiro realmente. Estaba con esa mentalidade de competitividade, sabes? Colle como unha faceta dese enano guerreiro o leva a outro lado. É como, hostia, señor. Un momento así, en plan que chegaba frente a un templo e trataba de demostrar frente a diosa, en plan, as súas habilidades, e era como, "Buah, isto mola mogollón". Que curioso, unha especie de... Sí, ahora mismo estou visualizando un Asterix. Pois nada, dentro da entrevista penso que tocamos un poquinho de todo. Temos o tema de rol nos castros que ides facer en breve, non? Cando tedes previsto, tedes data xa? Estábamos facendo, o ano pasado foi marzo ou Uh-huh. por aí. Pero nada, este ano vamos a facer máis tarde, non sabemos todavía cando, porque temos así a xente que estamos a organizar, temos un pouco de unos compromisos que hai que sacar adiante e despois cando teñamos tempo, pues, buscaremos unha data, falaremos coa xente da Tobeira, que é o lugar onde o celebramos, Uh-huh. unha librería así en plan así que está moi guai para facer partidas de rol. Cando teñan un oco así disponible, en plan que nos poidan deixar, pues o movemos. E bueno, xa o moveremos por redes e trataremos de chegar a xente Uh-huh. como poidamos. Bueno, un pouco unha cousa que é complicado, non? Sí, ao final parece moi complicado xuntar 4 persoas para armar unha mesa, imagina un evento. Sí, non, ao final que son 6 mesas pola mañán e 6 mesas pola tarde. O facemos nunha sola xornada porque, Uh-huh. bueno, o primeiro que pedimos en plan, quen lle apetece dirixir, non? Entón se presentan xente que dicen, pois eu quero dirixir isto outro, tal, e unha vez que tes toda a parrilla, non? Tes que chear eso de xente. Bueno, ata que máis ou menos vais vendo que saen case todas as partidas e non paras. E polo que estamos a observar, en Troll dos Castros o moverse por redes non funciona moito. O sea, Uh-huh.
ao mellor nun momento inicial, sabes? Pero o que está funcionando mogollón é o boca a boca. Para eso necesitas uns tempos máis longos, non? Ujú, Para que saber con que persoas están, non sei, pois, difundindo máis, non? ujú, Aquí, por exemplo, está funcionando mogollón a Fortaleza, que é unha tenda aquí de rol que leva ujú. Fian, que tamén está así un pouco na organización. Ese tío é un máquina, difundindo a palabra, en plan, non sei, a xente despois das xornadas, por exemplo, estarse a organizar na súa tenda, monta partidas, tal, e, e creemos que por aí está entrando bastante xente. Pero bueno, todavía en Coruña Ujú. e contorna hai moita afición e creemos que non estamos a chegar todavía a toda esa xente, non? Que estamos a xuntar unas 40, 50 personas por edición e pensamos que, bueno, podría se supésemos ou tuviésemos Ujú. as ferramentas para chegar a esa xente, podería ser unhas jornadas máis ambiciosas ou máis mesas, máis propostas, non sei. Dentro da túa vista, velo desde dentro estas xornadas como organización, as vosas xornadas son de balde, teñen algún custo? Organizamos de balde. En Ujú, principio se organizamos dentro da Asociación Draco, en plan, como unha actividade para difundir os xogos de rol, en plan, non sei, en plan, a xente xoven, pois, non lle vais a cobrar nada. ujú, O facemos todo de maneira voluntaria e non sei, non creo, non vemos necesidade de cobrar, non? ujú, En plan, o interesante é que xuntar xente, que xoguen, que descubran os xogos de rol e facer afición bueno, os que xa xogamos facemos comunidade é un punto de encontro, ujú. simplemente. E dentro das xornadas, facelas bilingües, promovedes un poquiño galego, intentas que haxa algunha mesa en galego ou... Eh, o sea, creo que houbo propostas Ujú, nas dúas linguas, pero non fixemos así nin cuotas, ujú. nin historias. Es que ahora non me lembro se o falamos ou non o chegamos a falar en plan de como vai o chollo. Ujú, Pero bueno, en plan, xeralmente a xente en plan pon como propón a xente en plan, pois vou dirixir tal xogo. Eu vou a falar en galego, vou a falar en castelán e a xente pode falar no como na queira. lingua que lle prete, non? Ujú. Como vedes vos, por exemplo, a xente que fai rol de pago ou a xente que se dedica a masterear de forma profesional? Cal é a túa opinión? Porque é un tema ás veces así un poquinho Sí, controvertido. é un tema quente, non? En plan, non, se a xente lle vai ben, en plan, Ujú, estupendo, non? Pode haber xente en plan que por cuestión de horarios ou polas súas razóns ou porque lle é máis complicado atopar un grupo ou non sei, xente, pois que diga, pois mira, vou aquí, falo con esta persoa e por tantos cartos xogo o rolo, me quito de encima, pois perfecto. sí, ou me preparo unha partida, xusto do ambiente que quero, unha persona que sei que sabe facer, que... Sí, o que penso que non é máis complicado de comprar é esa complicidade na mesa, Mm, sabes? Podes ter sorte, o máster pode ser moi bo, pero a ver como, o sea, unha partida de rol non é só un máster. ujú. É toda a mesa. Sí. E da verdade tamén estoy falando dende o descoñecemento, en plan, nunca he probado, o mellor teño que un día que decir, mira, toma 50 pavos, vamos a ver como é isto do rol profesional, Ujú. diríxeme algo profesional, non? É saber que funciona, Wow. que rasgos, que características teñen, non? Que o poda facer atractivo. O meu punto de vista é sempre este, de un pouco dende a empatía. Eu penso que se xogara unha partida pagando,
sempre me quedaría a pequena espiña de, por exemplo, eu sei que ti dirixes moi ben, oye, pois teño aquí dúas, tres personas, fainos unha partida e tal, e sempre me quedaría o rollo de pensar, por exemplo, Alberto, se non lle pago xogaría comigo. Sabes, o mellor nunca. Entonces quédame esa pena non sei, quizás sexa un tabú mental que non ten sentido, porque non, pero Sí, sí, como ese rollo, non, de isto que é amor ou é prostitución, non? sí. Algo así raro. Non sei, non teño ni idea, Mm, porque non sei. Eu tamén o penso, por que pagaría eu por xogar ao rol? Que eu buscaría, eh, e non o sei, non o sei, por iso en plan, non teño necesidade tampouco, teño o sea, oportunidades, por sorte, para xogar así en outra plan. cousa que me digas, no, vámonos xuntar o meu grupo de rol e vamos coller unha casa de turismo rural e imos pasar ali 4 días e unha das actividades principales vai ser estar ali na mesa da cociña xogando o rol día e noite. Pois outra cousa, claro, aí tes que pagar o lugar, obviamente, Sí, pero sí, non é o bueno, mismo. eso é un planazo simplemente. Uh-huh. Claro, claro, o sea, como unhas xornadas como privadas, dis ti, no? Pois a mí gústame como dirixe Sirio, gústame como dirixe Alberto, gústame como dirixe Viri, gústame como dirixe Secho. Oye, Sí. vámoslo invitar. Oye, que como che vai isto? Joder, pois a mí Ese tipo de modelo mellor tamén mm, se está empezando a mover aquí pola península, non? En plan, uh-huh, bueno, non ese tipo, mellor é un modelo de negocio interesante, non? uh-huh. Traes en plan a superstars, en plan que dirixan e atrae xente que lle apetezca desconectar durante uns días e tal, Sí, non sei. nos fixemos unha Pero bueno, entrevista fai uns meses con realidade alternativa. É un negocio está en Galiza, eles fan xogos de realidade alternativa. Non é un xogo de rol como tal, é unha partida onde difuminan moito as liñas do real e do xogo. Non sei se algunha hostia, vez. non teño ni idea da historia, eh. Pois eles preparan unha partida, é rol pago, eles preparan unha partida, ti contratas unha partida, eu o que chegamos, por exemplo, como un exemplo que se pon normalmente. É a típica película de Arnold Schwarzenegger de que el pensa que é un espía porque lle borraron a memoria, pero logo que tamén como é que el contrata unhas vacacións dun tour mental que che mete como Sí, nunha película e ti estás vivindo ese rollo, pois isto ti colles a contratas a partida, el empeza, te empeza as súas cousas e que ti estás un día normal traballando, pero non sabes cando vai comezar a partida. E che empezan a chamar por teléfono, a chegar un correo electrónico na túa vida na normal. túa vida normal. Hostia, que movida. E che din, no, é que mira isto, é que pasou isto, é que mira, é que nesta páxina web están a falar de ti. E ti vas realmente, entras, meteste no teu ordenador, entras nesa páxina web e están falando de ti. Hai unha foto túa, sabes, aí. Sí, sí. Entonces é un rollo ese que teñen pois unha cousa difusa entre a realidade e que o rollo é pois é que non sabes en plan de, oye, onde empeza a partida, onde non, porque claro, eles pois esperan un tempo prudencial que chega un momento que te olvidas de que tiñas contratada esa partida. O sea, se isto é real, é un xogo, son os do xogo, que está a pasar aquí? Entonces xogan con esas barreiras mentales que é unha pasada. Sí, unha locura. O sea, Moita xente, pois eso, non coñecíamos, convidamos a entrevista aquí con nós, recomendada si a queres ver, é unha cousa pois moi chula, conoceu unha pois a través dos xogos de rol, e máis adiante e tal, e dixo, mira, isto aquí non hai, eu quero facer desto. sí, claro, porque ao final hai moita xente que, non sei, como quen vai a un escape room, non? Que quere Ujú, sí, saber de que vai a historia ou apuntaste e montas unha xuntanza de amigos, unha despedida de solteiro, non? Son experiencias tampouco, non sei. sí. Si, ao final é unha cousa sempre hai xente pois que vémolo desde pois
dun punto de vista empático, desde un punto de vista de que eu quero xogar e estar cos colegas, ou pues, como me dis ti, e sempre hai xente que di, no, pois é que eu, se isto leva un traballo, unha preparación, unhas horas, teño que facer chamadas, páxinas web, teléfonos extraños, teño que mover vestuario, mover xente, pois Sí, ao obviamente final non sale gratis. sí, o podes montar como un traballo, non hai ningún problema. Claro. Eu despois está ao nivel a miño rollo personal, eu non quero traballar desto, Uh-huh. sabes? Para min é a miña afición, é o meu momento de desconexión, e outra xente é moi boa nesto de, sei, de coller algún aspecto do teu ocio e monetizalo, non? Uh-huh. Para min é un desastre ese tipo porque mezclo completamente as cousas, entonces non disfruto no momento de desconectar, non fago nada. Entonces Necesitas a separación. é unha separación radical e taxativa de, dos dous ámbitos, non? É como para min o rol esa actividade insustancial non insustancial, non como se dice, que non dá diñeiro, que non dá cartos, Uh-huh. sí, pero bueno, faime sentir moi Sen realizado por ánimo de dentro. lucro, ¿no? Sí, chame moitísimo, entonces con eso que gano. Pois nada, estupendo, nos quedaría a parte pois da pregunta que deixarías a cegas para a próxima persona que este ou personas que estén aquí no teu lugar. Mm. O sea, se me había ocurrido algunha antes no principio e agora non teño ni idea. Vale. Falamos bastante de Stranger Things, non? En Uh-huh. plan, cal podería ser un hilo argumental para unha hipotética sexta tempada de sexta ou quinta, non sei, Sexta creo que sería así. sexta toca sexta. Sexta tempada de Stranger Things. De que iría? De que iría? É boa pregunta. Bueno, pues nada, gracias pola pregunta. Responderase no próximo episodio. A ver por onde sale a xente. Moitas gracias por vir, por estar con nós. Esperamos Pasei, que o pasaras ben. pasei no moi guai. Non, porque sempre falar destas cousas é guai, non? Falar de rol é parte da afición. Bueno, Odeito, moitas gracias por vir, polo teu tempo, por esta que foi un pequeno atropello de tempo. Un placer estar contigo. Sí. Vemos. Bueno, ahora temos que coincidir en mesa. Sí, ojalá. Esa Botar un... é unha partida. En mesa ou cando vayas a facer a organización de trolls nos castros, tendemos vos a man. A ver se Sí. podemos facer pois un mesiño antes ou así e falar un pouco tendido, porque eu me quedarei sempre ca intriga de onde ven o nome dos trolls e dos castros e motivo de É un xogo tirar de do fío. palabras increíble con o lugar onde fa a Asociación Draco Uh-huh, e a librería a Tobeira de Oza e a tenda de Fían, a Fortaleza, uh-huh. están no barrio dos Castros daqui da Coruña. Entonces fixemos o de rol nos Castros, rol nos Castros, decimos é maravilloso, pero Maravilloso. bueno. Pues nada, gracias por estar con nós. Vémonos nun próximo Esbardallando. Boas noites. Veña,